coa experiencia de todo este tempo, coa forza necesaria para darlo todo polo que partido, polo que país. Porque creo o noso proxecto, creo que o noso proxecto é o que máis convén a Galicia, e porque creo que Galicia está por riba de todo. Non son eu, senón que son as galegas e os galegos os que teñen que decir, por todo iso, presentarei a miña candidatura.